Día a todas e a todos. Imos a dar logo comenzo a rolda de prensa que, como cada venres, dá conta dos acordos de Xunta de Goberno e logo, como sempre, poreme o voso dispor se precisades calquera aclaración dos mesmos ou calquera outra pregunta por fora destes temas sobre cuestións da cidade ou de outros ámbitos. Os primeiros puntos teñen que ver ca concesión de licencias, tanto para unha sustitución de cuberta nun edificio en Vista Alegre, como para unha mellora de accesibilidade nos portais de dous edificios de vivendas situados na rúa Xeral Pardiñas, como para a construción de 18 vivendas unifamiliares no SUM 11 do Castiñeiriño. Hai tamén un punto de concesión de licencia para a legalización de vivenda unifamiliar na rúa Outeiro Vello. Hai unha denegación de licencia para a reforma dunha cuberta de vivenda unifamiliar en Canteira da Riba e hai tamén unha denegación de licencia de legalización de reforma de vivenda situada na rúa do Hórreo número 51. Rexeitas un recurso de reposición que se puxo a un acordo de xuño de 2018 onde se rexeitaba unha licencia de ampliación dunha vivenda na rúa de Cañería. Logo hai unha licencia de segregación de parcelas situados no Parque Empresarial da Xionlla. Hai tamén unha modificación puntual do Plan Especial de Protección e Rehabilitación da Cidade Histórica de Santiago para a ampliación de usos no que ten que ver que afecta o inmoble do Seminario Menor de Belvís. O que fai é recoñecerse un uso que non estaba recoñecido dentro do Plan Especial e que se van prestando dende hai anos como albergue turístico destinado aos peregrinos, regularizalo e legalizar ese uso cunha serie de advertencias e de cuestións, que era unha petición que tamén se fixo dentro do propio Seminario Menor a regularización dunha actividade que se viña prestando dende hai anos. Hai tamén un anuncio da asinatura dun convenio de colaboración entre o Concello de Santiago de Compostela e Ecoembes para a mellora de recollida selectiva de envases lixeiros, que vai a supor unha aportación de Ecoembes de 11.000 euros para dedicar a contenedores e que nas próximas semanas procederase a contratación dos mesmos, a reposición para poñelos na cidade. Hai, dentro do punto 12.54, todo o que ten que ver con exencións fiscais que afectan as diferentes ordenanzas e bonificacións e plusvalías. Logo hai un recoñecemento de obrigas dunha cuestión que quedará pendiente dunha liquidación da concesionaria Clece sobre as escolas infantis de Conxo Fontiñas do ano 2016. Unha vez rematado o proceso de liquidación, se recoñece unha obriga de 35.000 euros por unha serie de mensualidades de prestación de servicio nesas escolas. E tamén hai unha cantidade de recoñecemento de obrigas de 25.000 euros de pagos de peaxes de autoestradas e gasolina. Hai varias devolucións de fianza do que teñen que ver cunha serie de suministros de prendas para a policía local no punto 56 e 57 e tamén unha devolución de fianza dun contrato para a conservación e mantemento do Cemiterio Municipal de Santiago de Compostela. Hai a aprobación dun convenio de colaboración entre o Concello de Santiago e a Asociación Provincial de Empresarios de Restauración e Hospedaxe de Santiago para promover accións piloto no eido proxecto Atlántico Social Lab. Sabedes que este é unha captación de fondos europeos, un proxecto que financia os orzamentos participativos e a difusión dos mesmos e o que se convenia ca Asociación de Hostelería é fundamentalmente a súa colaboración a custe cero para difundir os orzamentos participativos a través de material vencellado a hostelería, de mantéis, de cartelería e de outro tipo de cuestións que permitan de alguma maneira dinamizar e difundir os orzamentos participativos. A cobertura deste convenio, o custo dese material, corre a cargo do proxecto piloto da Atlántico Social Lab que financia e que vai a financiar nas vindeiras anualidades parte dos orzamentos participativos. Hai, despois dun proceso cando menos complexo, a adxudicación do contrato das obras para a execución dun aparcamento provisional disuasorio na parcela EQ1 do Parque da Xionlla.
Sabedes que esta fora unha licitación que xa se realizara no seu momento, unha licitación na que houbera un adxudicatario. Sabedes que os fondos para a construción deste aparcamento provisional derivanse dun convenio co sector privado no seu momento asinado, e o que acontecera fora unha solicitude, unha vez conseguido o contrato, dun modificativo da empresa que resultara concesionaria, que non se asustaba aos parámetros legais, que obrigou a rescisión do contrato e que esa rescisión do contrato incluso rematou no Consello Consultivo, non? O que se volveu a determinar é o inicio da licitación e axudícase, e esperemos que esta vez sexa boa, as obras para a execución dun aparcamento provisional disuasorio na parcela de Cundo Parque da Sionlle. O adxudicatario é o Eulogio Viña por unha cantidad de 349.000 euros. Hai tamén a adxudicación dun dos contratos ponte. A semana pasada era do contrato de Rozas municipal por 100.000 euros máis IVA. Esta semana é do contrato de pavimentos tamén por 100.000 euros máis IVA. Son contratos ponte, agardando pola finalización da licitación dos grandes contratos de pavimentos e Rozas. Hai tamén a concesión de novas estadías técnicas e residenciais de creación artística para proxectos de artes escénicas na Sala Agustín Magán para o curso 2018-2019 do Concello de Santiago. Son 4 as residencias que se determinan e das cales dará no seu momento información en Branca Novoneira en rolda de prensa. Hai tamén a apertura dun expediente sancionador, dunha sanción nun dos contratos de prestación integral dos servicios de conserxería e limpeza en varias instalacións deportivas municipais, a empresa Lacera, que ha prestado os servicios, por un incumprimento que se entende como grave de non subrogar no que era o campo de Conxo a 3 traballadores, e entón o que se fai agora é abrir o expediente sancionador e se impón unha carga económica á empresa inicialmente, a expensas de como remata o expediente, de 30.000 euros, 30.050 euros. Hai a acordase a cesión do Estadio de San Lázaro para a final da Copa da Real Federación Española de Fútbol na súa fase autonómica, a petición da Federación Galega de Fútbol. Hai tamén a convalidación dunha subvención concedida ao proxecto de Tropa Verde dentro tamén dun programa de fondos europeos, o URBAC 3, de 2014-2020, polo cal se concede ao Concello de Santiago unha cantidad de 50.000 euros de fondos FEDER, máis 20.000 euros que aportará o Concello en especies, é dicir, a través do traballo dos seus traballadores municipais, e que, dun xeito moi resumido, vai nos permitir exportar a outras cidades europeas o exitoso programa Tropa Verde, sendo esta exportación financiada polos fondos do URBAC 3. A aportación que se nos fai é de 51.000 euros. Dase conta tamén polo concelleiro delegado de Educación do fallo do xurado do 11º Premio Compostela para álbuns ilustrados, a obra Cándido y los demás, de Fran Pintareda e Cristian Inaraja. Dase conta tamén da asinatura dos convenios, un entre a Diputación da Coruña e os Concellos de Santiago, Ames, Brionte e o Val do Douro para regular o proxecto Parque Compostela Rupestre, do cal xa informáchedes, e tamén a dación de conta asinatura do convenio entre o Concello de Santiago de Compostela e a Xunta de Galicia para a execución dunha parada de autobús na rúa Clemente Fernández Arela, que xa informamos na Xunta de Goberno da semana pasada. Dentro das relacións de urxencias, hai unha proposta de Jorge Duarte para encomendarlle a TUSA a redacción dun estudo para a xestión directa das novas áreas de estacionamento a construir na cidade de Santiago. Hai 3 áreas que están pendientes de regulación e o que se lle encomenda a TUSA é que presente un estudo para xestionar directamente esas áreas. Son a de Conxo, na Avenida Ferrol, cuya obra está a piques de xa ser recepcionada e de rematar, a da Ponte Pedriña e unhas plazas soterradas na zona do Olvido, preto de Castrondouro. O procedimento ahora é que se encomende só a TUSA, que en teoría ten que presentar un estudo e logo determinar cal é o órgano que debe aprobar ese modelo de xestión. Está a estudiarlo a Secretaría do Concello, por si ten que ser ou ben Xunta de Goberno ou ben ten que ir a acordo plenario unha vez que TUSA faga a proposta de explotación.
Hai tamén, por unha sentencia de 2017, unha revisión de tarifas do Servicio do Mercado Nacional de Gando. Hai un recoñecemento extrajudicial de crédito onde se recoñecen obrigas con correos por unha mensualidade por 62.000 euros, tamén con gasoil dos vehículos municipais por 25.000 euros e do mantemento da fotocopiadoras municipais por 3.000 euros. Hai unha renuncia dunha titularidade da caseta número 357 da Praza de Abastos e iníciase tamén por fin a licitación do programa piloto para a implantación dun servicio de atención á infancia e a conciliación da vida laboral, familiar e personal na Ludoteca das Fontiñas, coñecida como Centro Educativo de Lecer María Miramontes. A licitación é por un ano, máis outro ano prorrogable, e anualmente o tipo é de 131.000 euros máis IBE. Dos cales, sabedes que hai un cofinanciamento da Diputación que compromete unha aportación de 80.000 euros para cada anualidade. E, polo tanto, en teoría, unha vez subsanadas todas as deficiencias, despois de 11 anos con un edificio rematado, estaría xa resolto o que é o procedimento administrativo, queda por facer a adxudicación desta contratación. O tempo medio das licitacións está sendo de 2-3 meses para facer a adxudicación e comenzar o funcionamento do centro, que era unha demanda histórica do barrio dende hai máis de 10 anos. E isto son todas esas cuestións. Xa temos todos os permisos autonómicos e todo. Estivose ao longo destes últimos meses facendo determinadas actuacións, tamén a requerimentos da Xunta, dos inspectores. Non teño coñecemento a nivel de mobiliario, pero a nivel do que é o edificio, o acondicionamento está rematado. De feito, está previsto que se faga unha visita ao mesmo nas vindeiras semanas, tanto co Concello de Educación, e seguramente eu tamén vos acompañe para ensinarvos o edificio, porque era un edificio que leva construído máis de 10 anos, que hubo que acondicionar, que hubo que corregir determinadas situaciones incluso tamén da propio deterioro do tempo e logo atender determinados requerimentos que se fixo polos inspectores autonómicos. A idea agora é licitar a xestión do mesmo con ese cofinanciamento da Diputación e unha vez que está adxudicado, abrilo. En teoría, por ese período de un ano máis un ano prorrogable. 2 anos sería se o contrato fora ben. Que capacidade tería? Porque a licitación xa se terá activado. Sí, esos datos que figuran no propio expediente de licitación sí que os facemos chegar, porque non os teño aquí. Non sei o número de prazas, pero sí que está, ten razón, está regulada o número de prazas e os horarios e as cuestións, pero sí que teñen que figurar na propia licitación, facemos chegar esos datos. Por lo tanto, deberías abrir o ano que ven máis ou menos, non? Os 3 meses de licitación. Sí, o concelleiro quere facelo canto antes, eu ubícome, supoño que despois das vacacións de Nadal, supoño, non? Co principio do ano, son esos 3 meses, mas hai sinatura de contrato, o mellor teñen un prazo para dotar de dinámica ao centro, pero sí, estamos falando do primeiro ou segundo do mes do ano que ven, calculo que este en funcionamento. Quería saber, con respecto de la cera, cantos 3 traballadores. 3 traballadores. É certo que non é unha cuestión controvertida, non é que houbera unha negación da subrogación, non? Se lembrades, o campo de fútbol de Conxo foi un campo construído no seu momento despois da adxudicación do anterior contrato e onde houbera que facer un contrato menor para garantizar a apertura e iso serviulle a nova empresa concesionaria, que era a mesma Lacera, para interpretar que non estaban obrigados a subrogar ese persoal. Nós, dentro do Concello, entendemos que sí que estaban obrigados e é por iso que iniciamos o expediente sancionador. Pero eran 3 traballadores. Ese dato tampouco me puderon dar hoxe en Xunta de Goberno porque parece ser que unha sentencia e unha orden de execución de sentencia de 2017
pero hai que buscar no expediente o que vai a implicar a execución de sentencia e vos pasamos os datos. Fixen esa mesma pregunta, non tiñan o expediente, o único que se levaba a acordo era de execución de sentencia, das cifras en concreto, do que ven sendo as tarifas. Pero se yo pasas a Rosa tamén mo pasas a min, porque eso tamén o preguntei. En canto ao aparcamento da Xilonlla, Sí. houve resolución do Consello Consultivo? Porque supónse que non se podería, para adxudicar o novo contrato, estaba pendente de resolver definitivamente o anterior e iso levaba a agardar polo informe do Consello Consultivo. Sí, hoxe non se me informou da resolución do Consello Consultivo, non? Da característica, de todas maneiras, se fora negativa para os intereses municipais, sería o primeiro en sabelo. É unha cuestión que tamén, bueno, pois faremos ahora no segundo tempo. E vos informamos, non? O procedimento foi ese, entendo que non hai impedimento para facer a adxudicación e que, polo tanto, a resolución debeu dar a razón ao Concello, pero haberá que ratificalo e confirmalo porque si ese era o modus operandi, o tempo, ou polo menos os tempos que se nos indicara. Máis cuestións? Non? Outros temas? Sí? Yo quería hacer primero una valoración sobre que Teresa Gutiérrez vaya a ser la nueva directora de Aguas de Galicia Obrera Hidráulica. Se cree que afectará de algún xeito a futura estación, a futura DAR. Bueno, quero pensar que non, non? É dicir, independentemente das diferencias políticas e dos proxectos políticos antitéticos, é unha compañera da corporación, eu chamei no día de onte para felicitala, e imos a celebrar un pleno extraordinario o luns a primeira hora para tomar en consideración a súa renuncia ao acta de concellera, porque senón non podería tomar posesión como directora xeral de Augas, e eu creo que debemos de alguma maneira ser positivos, entender que de estos anos tamén se deriva unha interlocución con ela por diferentes temas e que esta interlocución pois, pode ser extensible tamén á relación que imos a ter con ela cas súas novas responsabilidades nun tema tan sensible como é a EDAR, non? A ninguén se lle escapa que é a posición política do Grupo Municipal do Partido Popular, pero eu entendo que ahora Teresa ten unhas novas responsabilidades e o que se nos indicou dende Augas de Galicia é que a pesar de non compartir o cambio de enfoque tanto do Goberno Central como do Concello, por eles non iba a quedar que se viabilizara o novo escenario que se estaba a estudiar, non? E eu creo que eu son optimista de que vai haber unha interlocución clara, que Teresa é unha persoa con un perfil técnico e que imos a poder traballar en base ao diálogo. Quero ser optimista, se algún día non o son, pois xa vos lo direi. Y quería saber también si ya tuvo respuesta de la carta para reunirse con el presidente de la Xunta. Sí, hai unha hora, unha cousa así. Tivemos resposta de que imos a ter o encontro, coido que é o mércores da semana que entra. É o 17, mércores 17. Deixa de mirar un... É mércores 17? É mércores 17, entón sí, mércores 17. Non é o mércores da semana que entra, senón o seguinte. O mércores 17 pola mañán vai ter lugar o encontro que se estaba a reclamar e, bueno, nos facemos unha valoración positiva, pero que é certo que existía un certo malestar, polo menos por non ter, de alguma maneira, recibido acuse de recibo da Xunta a esa petición e un pouco ter atendido dentro da cuestión comunicativa cando se podía encaixar esa xuntanza, non? Pero, bueno, hoxe hai exactamente unha hora, recibimos que vai ser o mércores 17 pola mañán cando teñamos o encontro tanto eu como o presidente da Xunta. Valora tamén positivamente que onte no anuncio que facía Feijóo do inicio do visto da contratación da pastelera regional da intermodal non fixera ningún tipo de críticas, que sorprendía un pouco, que normalmente cando falaba da intermodal de Santiago sempre falaba do tema dos accesos. Home, é que eu creo que non vou a valorar positivamente o que ten que ser normal, non? E me explico, é dicir, unha licitación que foi a Xunta, pero dun convenio de 3 administracións, aprobado polas 3 administracións, onde as 3 administracións facemos aportación económica, no caso do Concello de Santiago, a mesma aportación económica que a Xunta, e onde, en teoría, todo está regulado por un convenio marco e logo polas tramitacións das 3 administracións. Eu creo que se fixera unha crítica a iso
estaríamos extralimitándonos no que é o espacio de colaboración que funcionou ben no tema da intermodal, non? A Xunta, eu creo que agora o que toca licitar, que o fará nos tempos axustados e agardo que a pasalela comece a súa construcción ao longo do ano que ven. E a crítica sempre estivo máis o disenso non tanto na pasarela como na cuestión dos accesos e da estación de autobuses que se está executando agora pola Xunta, non? Pero no caso da pasarela, bueno, unha colaboración destas institucións e bueno, eu creo que é unha boa nova e un asunto polo menos encamiñado para poder ter a primeira fase da intermodal de cara ao Ano Santo, e iso é importante. Empezaron xa algunhas restriccións de tráfico en Clara Campoamor polo da construcción da estación de autobuses. O Concello compete a reformulación de Clara Campoamor. Sí. Como vai? Ben, a empresa tiña 3 meses para entregar o proxecto e iniciar a licitación. Xa nos orzamentos do 2019 vai a ir a aportación económica que ten que facer o Concello para desenvolver ese proxecto que se estima entre 1 millón e 1,5 millón de euros, e estáse a traballar ca empresa que Proife para que entregue o proxecto, se pode ser antes dos 3 meses, mellor antes dos 3 meses para iniciar a licitación, non? Ben, estáse a facer un traballo, creo que, de colaboración entre a propia adxudicataria e os servicios técnicos, porque é un tema de interese de cidade e se se pode adiantar, pois calculamos que no mes de novembro podamos ter entregado o proxecto ou como data límite pois a finais de ano, a finais de decembro. Pero moverase aí. Ainda despachei esta semana con Jorge Duarte que me informou destas cuestións. En canto a resposta á petición de entrevista do presidente da Xunta, así como algún reproche público por parte do Concello por esa demora, chegou a resposta con algún tipo de reproche ou evidenciando alguna lista polémica? Non. Houve un contacto entre os servicios protocolarios, un envío dunha carta onde, de alguma maneira, se amosaba un malestar por non ter tido resposta para a xuntanza e tamén por un feito que fora insólito e que causara bastante supor nos servicios protocolarios da casa, que fora o feito de que na toma de posesión dos novos conselleiros non se cursara invitación ao alcalde da cidade, cando o protocolo marca que iso sempre aconteceu e cando iso sempre aconteceu, non? O que se nos dixo que recibiríamos unhas disculpas que non recibimos e tampouco pasa nada, non vamos a entrar en dramatismos, non? Si que a min me preocupa que determinados disensos non se leven a ese espacio, porque se o marco indica que hai un cambio de goberno na Xunta e o alcalde da cidade ten que ser unha das persoas que ten que estar nese acto, pois excluílo, pois resulta, eu creo que pouco elegante e rompe determinados espacios de convivencia. Pero, bueno, xa auga pasada e eu quero mirar xa cara a xuntanza do 17 e que poidamos de alguma maneira facer seguimento, como vimos facendo todos os anos os asuntos de cidade que están en marcha, co horizonte do 2021 e cos compromisos que cada administración foi adquirindo e en que momento estamos, e creo que incluso a pesar de que poidamos axustar cuestións ou reivindicar cuestións, hai un grado de cumprimento en moitas cousas alto e seremos capaces de testalo nesa xuntanza. Alguna cuestión? Moi ben, pois nada, donas e cabaleiros, pasen unha boa finde.